El acuerdo al que llegaron esta mañana el Concello de Ourense y la Fundación Galicia Emigración permitirá que las jornadas de emprendedores ourensanos se conviertan en pioneras. A xente que vive na diáspora, os nosos emigrantes van ter oportunidade de vir aquí, de estar aquí e, sobre todo, o máis importante, de nós explicarlle cual é a situación na que se encontra a nosa cidade en cuanto ao futuro, ao noso progreso, ao noso desarrollo, e de que efectivamente vamos a explicar de que ahora mismo Ourense é un lugar de oportunidade donde vai a merecer a pena invertir. En el Concello han puesto especial interés en mostrar al mundo que Ourense se ha convertido en un lugar de oportunidades para el negocio y la inversión. Por su parte, la Fundación Galicia Emigración, encargada de mantener el contacto con los empresarios gallegos en el exterior, ve en esta cita un paso adelante. Vamos a ir concretando niveles de actuación, cousa que a nós se nos escaparía. Por tanto, nós estamos nese primeiro eslabón, que é o recoñecemento, o contacto, poñer en disposición de, e a partir de aí, simplemente servir de ponte e de canle de comunicación para que xa todos os poderes públicos do diferente ámbito, autonómico, provincial ou local, xa vayan realizando estas accións concretas.